Cuéntase. Sí. Bueno, ide pasando, porfa, e damos. Bueno, boa tarde, noite a todas e todos. Grazas por acompañarnos neste día especial. Hoxe vou a ser breve, que entendo que temos fame. Antes de nada, gustaríame recordar ás compañeras e compañeiros que xa non están, pero que contribuíron ao que hoxe somos. Lembrome especialmente de Nieves, amiga, referente, unha muller sen dúbida adiantada ao seu tempo, que nos ensinou que loitar por Soutomaior e por Galiza sempre paga a pena. A súa pegada segue viva en cada paso que damos. Xuntámonos hoxe aquí, como cada ano, porque, por sorte, en política non todos somos iguais. Lonxe de discursos de odio, do machismo imperante, da corrupción, lonxe de tanta desidia, nós queremos esta terra, queremos a esta xente, queremos que cada veciño, que cada veciña vivamos mellor. O BNG está para mellorar a vida de todos e todos, iso creo que é o que nos move. Quero ter o máis sincero dos agradecementos coa militancia de hoxe e a de onte, coa xente que está cada día, que responde sempre, coas novas incorporacións que nos traen forza e ilusión, pero tamén coa xente que estivo nos primeiros momentos sementando a organización cando eran tempos difíciles. Grazas a todas vós, podemos decir con orgullo que estes 2 anos de goberno, Soutomaior iniciou o proceso de transformación. Berramos alto e claro que o esquecemento histórico que sufriu esta parroquia durante décadas chegou ao seu fin. Estamos presentes como goberno, como organización, non deixamos de traballar e iso notase. Pero bueno, non chega co camiño percorrido, hoxe temos que mirar cara adiante, o que veñen son 2 anos decisivos. No 27 xogaremos o futuro do Concello de novo. Precisamos dunha maioría absoluta que nos permita seguir afianzando o noso proxecto e seguir facendo que Soutomaior avance. E cando falamos de Galiza, falamos tamén, cando falamos de Soutomaior, falamos tamén, obviamente, de Galiza, porque todo o que melloramos aquí forma parte dun país inteiro que queremos mellorar. Sabemos que cando un concello do BNG avanza, e aquí hai boa mostra diso, Galiza camiña. O noso soño comeza no concello, pero ollo, non remata aquí. Queremos tamén gobernar o país da man de Ana Pontón. Todas e todos somos necesarios, as que estades hoxe aquí e as que non puideron vir, os que participan cada día e os que se tomaron un respiro para voltar con máis forza. Temos a esperanza compartida e temos o futuro por diante. Moitas grazas pola miña parte e adiante co BNG. Alcaldesa de Compostela e referente político absoluto, agradecéndolle que os este aquí con nós. Moi boa noite. Moitísimas grazas, sobre todo, por me convidaren, neste caso Manu, alcalde de Soutomaior, e tamén Gonzalo, responsable local, a toda a agrupación local do BNG de Soutomaior, e a todas e todos vós, grazas por estar aquí. Eu supoño que me convidaron porque, en certa maneira, tanto Manu, o vosso alcalde, como eu mesma, temos unha trayectoria similar. Chegamos en 2023 a alcaldía el de Soutomaior e eu de Santiago de Compostela, e chegamos despois dun paso duns anos pola oposición, algo que é importante, despois de aprender na oposición moitas cousas sobre o Concello, sobre o funcionamento municipal, e despois de aproveitar ese coñecemento, hoxe, nese goberno. Tamén porque temos algunhas outras cuestións en comuns relacionadas con profesión, somos docentes, somos persoas que levamos moitos anos de traballo interno dentro do BNG e persoas que
decidimos, ou quixemos nun momento determinado, pois poñer a cara, poñer o rostro, pero que é un movimento muitísimo máis grande que non sería posible sen a militancia, sen os simpatizantes e as simpatizantes, sen aquelas persoas que están no día a día facendo país, facendo patria, conseguindo que milloremos, conseguindo que avancemos. Que fixemos Manu e máis eu? Alguén podía preguntarse que fixemos para chegarnos nese momento á alcaldía, hai algo que fixemos para, despois de estar na oposición, conseguir chegar, conseguir avanzar e que o Bloque Nacionalista Galego teña pois esa alcaldía de Soutomaior ou teña por primeira vez, neste caso, algo histórico, sen ninguna dúbida, unha muller nacionalista, unha muller do BNG á fronte da alcaldía de Santiago de Compostela. Pois fixemos o que fai o BNG, en todos os lugares ali onde está, traballar e escoitar, traballar e escoitar. Fixemos o mesmo que fai a protagonista dun conto que vos recomendo, non sei se o lestes, que se titula Paula ou as palabras que levou o vento. É un conto xa de hai bastantes anos, de Xosé Cermeño, con ilustracións de Seoane, que conta a historia dunha rapaza que se chama Paula. O conto comeza así: Paula era unha rapaza moi despistada, tan despistada que ás veces metía a cadela na neveira e sacaba a pasear os yogures. Comeza así e comeza con esa historia, e resulta que un día a súa nai chama, ela está no balcón da casa lendo un libro, a súa nai dille a merendar, ela vai dentro e cando volve, o vento levaralle as palabras do libro que estaba lendo, e a súa nai enfadase e dille: sempre despistada, sempre igual, até o vento che roubou as palabras, colle un cesto e vainas buscar. E entón ela colle un cesto e vainas buscar, e vai falando coa xente, vai falando cunha veciña que está abaixo, que lle dá unhas palabras, vai falando cun mariñeiro que lle conta cousas e dalle palabras, vai falando cunha labrega, vai falando con alguén do mundo do teatro, ali sobrabanlles palabras, non? E vai facendo, e ela vai enchendo o cesto, e de repente pola tarde chega a súa casa cansadiña co cesto e di: vale, pero mamá non son capaz de organizar estas palabras, porque mira, por aquí teño solidariedade, por aquí teño amizade, por aquí teño non sei como facer. E dilla nai: pois tes que facelo, o traballo que tiñas que facer era buscar as palabras e facelo conto, así que por favor ponte a facelo. Ela ponse como se fose un puzzle, mas ao final acaba quedando dormida, e aí imos deixado. Eso foi o mesmo que fixemos Manu e máis eu. Manu e máis eu fomos recollendo palabras. Levamos anos recollendo palabras como honestidade. Non hai ninguna dúbida que, aínda que haxa moita xente que pense que todas as persoas que se dedican á política son iguais, é mentira. A xente que nos dedicamos á política do BNG temos ética, temos honestidade, temos honradez. En toda a vida do Bloque Nacionalista Galego non hai unha persoa condenada por corrupción, non hai. Somos persoas honestas, somos persoas leais. Tamén recollemos unha palabra moi importante, da que xa falou Gonzalo. Recollemos a palabra transformación, transformación urbana, transformación cultural. Queremos que a nosa cultura estea en pé de igualdade con todas as outras culturas e que haxa representacións de grupos locais e galegos en cada unha das festas, en cada un dos espazos, e que haxa unha transformación urbana que faga que sexa un sitio mellor para vivir, un sitio onde as persoas poidan habitar os espazos. Tamén recollemos a palabra feminista, a palabra social. Tamén recollemos esas palabras porque traballamos para que as casas das mulleres sexan máis fortes, para que os cins sexan lugares de referencia. Traballamos como en Santiago de Compostela para que haxa un espazo de asesoramento LGBT por primeira vez na historia. Traballamos porque haxa mellores políticas de conciliación, así que traballamos tamén nesas palabras. Recollemos outra palabra importantísima hoxe, a palabra sustentabilidade. Unha sustentabilidade ambiental e ecolóxica que ten que ser definitoria nas nosas políticas para que a ría estea saneada. Esa palabra sustentabilidade que é tamén necesaria para que nos montes haxa árbores, como ben dicía o noso Castelao, vale máis un monte cheo de árbores que un estado que teña
os bancos cheos de ouro. Exactamente o mesmo, pero nós podemos aplicalo tamén ás cidades. Tamén queremos unha política que loite contra a emerxencia climática e que faga que as rúas, que as prazas, que os espazos que habitamos teñan árbores, sexan sustentáveis, que os pavimentos que usemos sexan pavimentos permeáveis, que teñamos outros modelos de vivir ecolóxicos. Queremos, tamén recollemos outra palabra, recollemos a palabra coherencia e decidimos, nese caso, no noso caso, que había que facer unha división entre Igrexa e Estado e que non tiña ningún sentido, non que nós estivésemos neses actos religiosos que se organizan, ou a palabra valentía, e fixemos unha política realmente onde fixemos cousas que até agora nunca se fixeran. En Santiago de Compostela, por exemplo, facendo que algúns edificios que estaban en ruínas, que levaban décadas en ruínas sobre os que non se actuaban, que pudese haber, ao final, despois de requerirle aos propietarios e pasar un ano e non arranxalos, despois, xa digo, de décadas de abandono, pois poder facer que eses lugares saísen a poxa, saísen nunha poxa para poder facer esa rehabilitación e coa función social necesaria da propiedade. Políticas valentes, como foi valente neste caso tamén, pois tomar a decisión de nos sempre representamos institucionalmente o noso Concello, mas non acudimos a actos feitos especialmente para a mantenta, para branquear a monarquía. Entendemos que porque sempre hai moitas dúbidas sobre se atinamos ou non ás veces nas nosas decisións, pero a verdade que foi muitísima a xente que me felicitou, que nos felicitou pola rúa, que entendeu e que cree que non ten sentido un acto de darlle unha medalla a unha persoa que nada fixo non polo noso país. Tamén recollemos unha palabra importantísima para nós, que é as persoas teñen que situarse no centro. E como teñen que situarse no centro, temos que facer políticas que fagan posible que haxa vivenda a prezos razoáveis e, polo tanto, que a vivenda non sexa un negocio, que non haxa só pisos turísticos, que haxa vivenda de protección, que esa vivenda de protección non estea só na periferia, sino que estea no centro e que haxa, sobre todo, políticas de rehabilitación e que tamén blindemos o comercio tradicional e o comercio de proximidade. Temos referentes, casos clarísimos, como de Pontevedra, aquí a beira, onde esa protección do comercio de proximidade fixo posible que estivese vivo. Noutros lugares, ese comercio acabou marchando para as grandes áreas comerciais dos arredores. Temos que blindalo e facer que, polo menos o que é o centro, no noso caso de Santiago de Compostela, non se acabe convertendo nun lugar cheo única exclusivamente de tendas de souvenirs. Supoño que vos, cando vez que ides a Santiago, vedes moito máis o centro cheo de tendas de souvenirs, de lugares de espazos onde decides desapareceu unha mercería, desapareceu un lugar de alimentos, desapareceu unha farmacia. Nós queremos evitar iso e queremos que haxa ese comercio de proximidade. Como queremos traballar poñendo as persoas no centro, porque haxa outro modelo turístico, porque haxa un modelo turístico onde realmente o que se mire sexa a calidade e non a cantidade, onde non miremos cantos millóns chegan, pero cantos tal, senón que miremos que esas persoas que veñan, que esas persoas que estean, sexan persoas que queiran vir a coñecernos de verdade, a vir a escoitar un concerto, a vir a unha obra de teatro, a ter unha experiencia gastronómica, que veñan realmente cunha función clara. Temos outra palabra recollida, importantísima para o Bloque Nacionalista Galego, a palabra orgullo, a palabra dignidade. Por iso creamos un premio especial, o Premio Alba de Compostela. Vos credes que un lugar como Santiago de Compostela, 25 de xullo, día maior das súas festas, non tiña ningún acto feito municipal, non tiña ningún premio especial municipal, senón que os actos que se facían eran organizados pois, a nivel institucional polo Estado ou pola Igrexa. Creamos ese premio Alba de Compostela, onde imos ano a ano premiando a persoas que traballaron pola nosa cidade. Esa Alba de Compostela, no camiño da Alba de Gloria de Castelao, e que se fai cada 25 de xullo. Quedades convidadas, convidados. O 25 de xullo xa sabedes que hai que estar ás 12 da mañá na Alameda de Santiago para o Día da Patria. Se queredes pola tarde, ás 8 da tarde no Teatro Principal, ali estaremos. Mais conseguimos tamén
que a Estación Intermodal de Santiago leve o nome de Daniel Castelao, un feito importantísimo que comezou xusto na oposición, por iso decía o importante que está na oposición. Na oposición pedímolo os grupos que estiveron neses momentos gobernando, aínda que o aceptaron, porque se apoiou unánimemente, pero non o fixeron realidade. Aí estivemos traballando desde o primeiro día e hoxe xa está inaugurada, e cando vaiades, Estación Intermodal Daniel Castelao, un orgullo total para nós. Podíamos facer máis cousas, seguimos recollendo palabras, recollemos a palabra soberanía, que teñamos un financiamento axeitado, que poidamos ter a chave dos nosos cartos. Podemos continuar recollendo, xa digo, máis e máis palabras, pero fundamentalmente, para non falar moito máis, hai unha lección que é a máis importante de todo isto. E a lección é a historia de Paula como remata, que a deixamos aí. A Paula quedou ali dormida, estaba que xa non podía máis, e cando pola mañán esperta, de repente ve que chega a súa nai cun chocolate con churros. E dille, pero mamá, xa non estás enfadada, que pasou? E di, non, porque o conto xa está feito. Aquí está, todas as palabras cadran, está todo maravillosamente ben escrito. E di ela, pero como, se eu non foi, como non? Aí está, leo. Ela abre o conto e comeza a ler, e o conto di. Paula era unha rapaza moi despistada, que todos os días, moitas veces, metía a calega na neveira e saía a pasear uns xoures. O que quere decir o conto? Que temos que escribir a nosa propia historia. Cada quen escribe a nosa propia historia e iso é o que quere o BNG, que teñamos participación. Por iso, outra das palabras que Manu e máis eu recollemos é a palabra participación. Participación quere decir foros, espazos, lugares, encontros, onde poidamos partillar coa xente as decisións que se toman, pero sobre todo que detrás de nós ten que haber militancia. De pouco vale que esteamos nós aquí dando a cara, concelleiros, concelleiras, alcalde e alcaldesa, se detrás de nós non hai xente como a vós que apoie o que se está facendo. A militancia é o máis importante e por iso a xente que teña vontade de transformar. Transformar os concellos é a maneira máis fácil de poder chegar á Xunta de Galicia, de poder ter unha alternativa real para chegarmos justamente como unha alternativa ao PP. E a única alternativa ao Partido Popular que hai hoxe está no Bloque Nacionalista Galego, é a única alternativa que pon diante, absolutamente diante de todo, os intereses dos galegos e das galegas. É a única, e para iso temos que traballar moito de cara a esas eleccións municipais de 2027. Se vos botades unha olladinha a vista atrás, o que leva feito aquí Manu Sotomayor en 2 anos, o que levamos feito xa de moitos máis anos en Pontevedra, en Carballo, en Tomiño, en Allariz, temos unha cantidade de concellos cunha transformación absolutamente exemplar, absolutamente maravilloso. E nós temos un proxecto que non é para 2 anos, un proxecto que é para transformar os concellos ao cabo dunha década e para axudar a construir unha nova nación, a termos un novo país. E así, se con toda esa forza, con toda a vosa forza, conseguimos isto en 2 anos, sabedes o que vai pasar? O que vai pasar é que por moito que nos despistemos, non vai haber que nos quite as follas do libro. Aí van quedar escritas para sempre. Feliz Día da Patria e obrigadísima. Había tamén unhas palabras que estaba buscando, que era a palabra humildade. Goretti falaba un pouco da nosa trayectoria de paralela, pero Goretti foi a miña profe. Non somos profes, igual eu teño moito que agradecerlle, moito que aprender dela, e agora, mentre escoitaba, eu non lembraba aquelas clases na Universidade de Vigo, no curso de posgrado, na que de alguma maneira, pois se non nos acrede que se traballamos, se nos esforzamos, pois que revolucións que parecían imposibles, pois son posibles. Eu por iso quería empezar tamén con esa palabra. Revolución, botando así man de referencias sudamericanas, cando decían que revolución, pois é sentido do momento histórico. É cambiar todo o que debe ser cambiado. É igualdade e liberdade plenas. É ser tratado e tratar os demais
como seres humanos. É desafiar poderosas forzas dominantes dentro e fora do ámbito social e nacional. É humildade, é desinterese, é altruísmo, é solidaridade, é heroísmo, é loitar con inteligencia e realismo. É a convicción profunda de que non existe forza no mundo capaz de aplastar a forza da verdade e das ideas. E quixen comenzar con estas palabras que estou seguro que Paula en algún momento no seu libro foi quen de compoñer, porque nos tempos nos que vivimos hoxe, nos que cada vez máis semella que toda a política, e teño que dicilo, nomeadamente a política madrileña, está convertida nun absoluto vomitorio, en o que tantísima xente, pensando en mozas, mozos como Gonzalo, que ti estades, tanta rapazada que está aquí, que o primeiro impulso, a primeira tendencia sería marchar despavorido ao ver tanta indignidade, pois que ante iso hai maneiras de entender a política que son o heroísmo do que se nos falaba pois nesta cita. É o altruísmo, é a liberdade, é a honestidade, é a honradez e, sobre todo, é unha maneira de vivir en Soutomaior, en Compostela, en Galiza e no mundo dunha maneira digna, dunha maneira na que podamos mirar os ollos aos nosos fillos, aos nosos maiores, dicíndolles, primeiro, nós non somos iso que nos dan todos os días nos telexornais, e nós vimos aquí para transformar, para crear e para construir un mundo mellor. E por iso, seguramente moitos dos aquí estamos que na voráxine dos días pois consúmenos o traballo, a ansiedade de tantísimos momentos, pois compre de vez en cando crear momentos, actos como estes, afastarse un pouquinho, facer o zoom ou para atrás, non sei como é o zoom inverso este que se pode facer, pero sí ver un pouquinho que está pasando no mundo, que mensaxes que estamos recibindo e como nos contribuímos, podemos contribuir a que os fardos que parecen que son, que teñen que vir, pois que non sexan. E por iso eu vexome na obriga con absoluta humildade de falar de Soutomaior, pero eu antes tamén quería falar de Compostela porque o dixo Goretti antes. E ten que ver absolutamente todo con isto. Os recoñecementos que fai un pobo fanse a persoas que traballan, que se implican, as que lle debemos agradecer pois que sexamos, que somos, que aportasen algo que nos dá valor, que nos convirte en povos, en sociedades de referencia. Os recoñecementos nunca, e moito menos en nome dun pobo, se deben dar a alguén con intencións de branquear institucións decimonónicas. O que fixo Goretti é un acto de heroísmo. Eu, por iso, Goretti, quero agradecerche como alcalde, como compañeiro, como militante, a referencia, o exemplo que nos deches. És un exemplo e quen queira recoñecementos que os traballen neste país. O outro día, nunha entrevista, nunha radio, que tiña que estar moi orgulloso, porque, bueno, despois de moito traballo, pois conseguiramos o goberno de Soutomaior. Eu dixen, claro, non vamos negalo, claro con orgullo, pero despois tamén lle dixen, e así o sentía, que eu non é do que máis orgulloso estou como militante do BNG, ni moitísimo menos. Porque o que de verdade che chega, che toca, son a veces pequenas cousas que están no día a día, pero que construen unha organización que vale a pena, unha maneira de militar e de vivir que vale a pena. E son cousas como que hoxe viña para aquí hai horiña e media a ver como estaba todo isto, do naturalmente, se sabedes, non descansa a cabeza. Cruzábame con Lara no coche, baixábamos as ventaniñas e decíame, la mano, se está todo ok, aquí xa temos todo preparado,
Onte falaba con Gonzalo e con María, bueno, vemos aquí, están preocupados polas luces, porque ten que estar todo bonito, temos que facer que a xente se sume, pero mano, está todo listo, non te preocupes, isto vai sair ben. No goberno temos reunións os lunes, os ventres, así, bueno. Eu sou consciente que non son a persoa máis fácil de aturar do mundo en moitas ocasións, pero cando saímos dali do goberno te atopas con compañeros que a veces ves estes momentos de traballo, de ansiedade, de temos que sacar isto adiante, que as cousas non levan sempre o ritmo que ti queres. Eu chego despacho pensando, meu Deus, esta xente de que pasta esta feita con todo o que temos que facer na vida, con todos os problemas que temos cada unha nas nosas casas, que estén aquí ao pé do camión. Todas esas cousas, eses pequenos detalles do día a día, construen vidas, construen unha maneira de estar no mundo, construen unha maneira de posicionarnos diante dos nosos fillos, pero tamén diante da sociedade, e a nosa maneira é ser militantes do BNG. E ser militantes do BNG conleva todo iso, todas esas palabras que nos falaba Goretti, todos eses pequenos xestos, todos eses pequenos momentos do día a día que nos fan ser o que somos. E ou somos capaces de construílo dende honestidade, dende humildade, dende o traballo diario, dende a creenza certa de que o que estamos facendo é algo limpo, que nos permite mirarlle a xente a todos vos os ollos cando vamos a pedir vos o voto, pero tamén cada día co que nos atopamos con vos. E iso é o que fai que en xullo, unha noite como estas, con eventos e con responsabilidade de todo tipo, pois vos escades aquí. Porque vos sodes o que de verdad lle dá sentido a todo isto, decía Gonzalo, decía Goretti, pero que do que máis orgulloso me sinto é de ser parte pois de todo isto, de ser parte dun equipo de xente que empuxa, que traballa e que nos fai e que nos obriga a estar á altura e que nos crea, pois vaya, un nivel de exixencia que en ocasións podemos dicir que ronda o patolóxico. Eu tamén vos digo que creo que non é posible transformar de verdade, crear cambios que calen, que cheguen, que conecten coa xente, que demostren que melloramos a calidade de vida da xente, se non hai estes dous elementos. Por unha banda, esta forza que pega aquí dentro, que dice estámoslo facendo ben, isto vale a pena, isto é xusto, isto é honesto, e a outra, pois, esta tensión de temos que sacarlo adiante. Eses son dous sinais de identidade dunha casa na que compartimos proxecto e militancia con tantos de vós. Foi exemplos que nos deron tantísimas persoas, profesoras, como Goretti, compañeiras, xefes, responsables locais, como Gonzalo, pero, dende logo, todos e cada un de vós. Cando vos chamamos e dicir, Pretoria, hoxe temos que xuntarnos para falar dos proxectos que temos por diante, pero tamén cando me atopades na rúa e me dices, Manu, que este camiño está sen desbrozar, que todo iso constitúe unha maneira de exercer o goberno, que gobernar mirándonos os ollos. Iso é a marca do BNG, iso é o que facedes todas e todos vós. Eu son simplemente unha ferramenta máis como calquera de vós, como alcalde que agora me tocou ser, e iso é o que de verdade dá orgullo por militante, por compañeiro e por ser parte do BNG. Eu non me resisto a decilo porque sempre me presumo disto como I+D+I, como un plus que o BNG é Soutomaior. Moitísimas grazas porque vos facedes posible todo isto. De desafiar poderosas forzas dominantes, que dicíamos naquela cita inicial, en Soutomaior sabemos do que falamos. Cando falamos de non violar principios éticos,
que nos leven a nosa militancia en Soutomaior, tamén sabemos do que falamos. Eu teño que dicirvos unha cousa: estamos gañando a batalla. O goberno vai como un tiro, o Concello vai como un tiro, e creo que en 2 anos fomos capaces de demostrar que cando se traballa e se conxugan a humildade, a honestidade, a proximidade, a firmeza e as ideas, as transformacións chegan. E hoxe pode parecer, e incluso ten un aquel de risco, pensar que hai cousas que estiveron aquí sempre. Porque a mí me pasa. Aquí en unha ocasión eu creo que chegamos, seguramente moitos de vos, ao núcleo urbano de Arcade, pero que agora en Arcade non hai problemas de aparcamento. Lembra alguén o que era, hai 2 anos, que intentar chegarse a un comercio local e dar voltas e voltas en atopar un lugar de aparcar? Este lugar, polo que entramos, a Praza da Pedreira, hai 1 ano, alguén lembra como estaba. Alguén mira como está hoxe un espazo urbano non rural, pero que en 2 anos no rural de Soutomaior parroquia, incluso no rural da parte da Arcade, investiuse máis de 1,5 millón de euros. Non se investiu en unha década. Alguén lembra, e vexo aquí a persoa da directiva, como estaba o Graciano Padín o campo de fútbol do Soutomaior, que sai 2 anos, e como vai estar en apenas dentro de 2 meses un investimento de case 300 millóns que se fixo en 2 anos. Os nosos fillos teñan esas posibilidades. Pero damos por suposto tamén que a xenda de Soutomaior, con obras de teatro de referencias como Tisos Cheos todo inverno, con actuacións musicais que eu creo que traen xente de todos lados, que dinamizan a economía, ademais, e que somos referencia na contorna, caímos en pensar que iso estivo sempre. E non sempre foi así. Económicamente, hubo unha xestión seria, responsable, que nos permitiu coller un concello que tiña déficit de medio millón de euros nun ano e conseguir leválo a superávit, con todo o que estamos facendo. Conseguir cumprir todas as reglas fiscais e conseguir que este ano, por primeira vez en Soutomaior, acabe, probablemente, os 9 millóns de euros de orzamento. Son cousas que parecen que non se palpan, non se tocan, pero creo que nos permite facer obras e proxectos que están transformando absolutamente a estrutura urbana e a vida do Concello. Fixos en plazas como estas, pero que temos en marcha proxectos, o Camiño de Santiago, que empezamos a obra esta semana, con 800.000 euros que investimos ali, propio núcleo urbano de Arcade, con Rosalía, Portal do Ribeiro, Talo Río, plazas, a praza do Concello de Soutomaior, un núcleo de centralidade que estamos facendo ali, e que se van a facer, estás facendo xa algunhas que se van a identificar en meses. Todo iso faise porque hai a convicción e a creenza de que somos un concello que non ten teito, que podemos chegar onde nos propoñamos e que se traballamos, témolo todo. Todo iso está en marcha. E creo que moitas veces me pode as ganas de que todo isto que dirían darlle un manubrio, que avanzase todo o trámite burocrático moito máis rápido, pero teño que decir que aquí viñamos de ver como se facían cousas o último ano antes das eleccións, e aquí en 2 anos vexamos todo o que está feito. Todo isto construese con palabras, con compañeiros, con, sobre todo, esforzo, traballo e esa enerxía que nos move a todas e todos nós, as persoas que creemos, que confiamos neste proxecto político, que eu estou seguro no que Compostela, no que Soutomaior, pois son elos dunha cadea, pero dunha cadea que tampouco ten teito. E eu creo que máis antes que despois nos vai permitir que por primeira vez unha muller tamén como alcaldesa de Santiago sexa presidenta da Xunta de Galiza, que falta nos fai tamén aquí en Soutomaior, non porque nos vai a tratar mellor que ninguén, que non o fará, estou seguro, pero desde logo non nos vai a tratar peor que os demais, que iso sí que o fan, que tamén estou seguro. E dende logo iso imos conseguilo, porque somos a viva proba
de que petando, con exixencia, con humildade, con agarimo, e mirando nos ollos, pero sobre todo, coa forza de todas e todos vós, con este empuxe que damos sempre que fai falta, ni este concello, ni este país teñen teito. Sodes un exemplo, sodes o que de verdade lle dá sentido a todo isto, sodes compañeiros, militantes, camaradas, amigos, o que cada quen da maneira que queira participar, pero dende logo constituímos algo que vale a pena. Permitiunos transformar este concello e vai nos permitir transformar este país. É unha boa maneira de celebralo e mirarnos este 25 de xullo, estamos convidados ademais por a alcaldesa, ni máis ni menos, para celebrar o Día da Patria. Moitísimas grazas a todos, vémonos todos os días. Agora retirámonos para que os compañeros de Catering monten enseguida, para que voltamos a entrar a comer. Vale, moitas grazas.